Ola, amigas e amigos. Vou dormir unha sesta. Estou cansa. Onte fun a festa, deiteime tarde. A ver se podo dormir unha horiña no sofá. Ai. Oh, que foi iso? Parecían os bombeiros. Jo, estaba xa case dormida. Vou a ver se me adormezo outra vez. Outra vez os bombeiros. Pero non me deixan dormir. Vou pôr o cosín na cabeza para non escoitalos. Máis bombeiros! Pero ten que haber un incendio moi grande para que non deixen de pasar en tantos camións. Non podo dormir. Teño que agardar a que apaguen o incendio. Os bolechas. O espertador. Braulio, apaga o espertador. Braulio, apaga o espertador. O ti chispa. Cala. Braulio, apaga o espertador. Chispa. Cala. Braulio, apaga o espertador, oh. Braulio, apaga o espertador. Ei, veña, erguédevos que xa son as 8. As 8. Sí, Pili, as 8. Veña, Loli, Sonia, Braulio, temos que ir á escola. Erguédevos e vestídevos. Hoxe de escola. Claro, como a todos os días, veña. Ei, erguédevos. Cala, Carlos. Ainda non tocou o espertador. Cala, chispa, non andes con bromas a estas horas. Déixame dormir. Cala, chispa. Que pesado. Teño fame. E o almorzo? Xa ven papá agora. Chispa! Oe, Carlos. Estás seguro de que tocou o espertador? Sí! Teño fame, quero o almorzo. Papá tarda moito. Ai, o ben. Papi, apura que teño fame. Ta. Cala, ta. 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 Cala, tata! Pareces chispa! Que facedes na cociña tan cedo? Teño fame, papi. Quero almorzo.
moi cedo aínda. Papá, temos que ir á escola. Xa tocou o espertador. Pero, que escola? Se estamos de vacación. Claro! Hoxe non hai escola! Entón, quen puso o despertador, Enganeime. Puxeno eu. Esquecín que estamos de vacacións. Veña, volvede á cama. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli, eu son Pili, Sonia. Braulio! Carlos e tamén Tata. Falta chispa,